Então, eu vou apresentar o João Maniz, que está aqui Formation. Ele é médico e desde 2023 ele é presidente da Associação Galega da Língua, a GAL. Ele é a pessoa que representa a associação, né, em organismos como a Comunidade de Países de Língua Portuguesa, CPLP, ou o Observatório da Lusofonia Valentim Paes Andrade. Além disso, ele é conhecido para o seu ativismo linguístico através da internet, criando e colaborando em vários projetos para a pronúncia da língua galega em âmbitos muito diferentes, como a medicina ou os idiomas. Você tem 20 minutos. Hola, bon día a todas. O primeiro quero agradecer esta oportunidade, que quero agradecer a toda a xente da Reclam, a toda a organización que me convidase para poder falar aquí. Tamén quero lamentar moito non poder estar hoxe aí en Burdeu. A verdade é que estiven a ver polas redes sociais todo o que se está a facer aí. Pareceme unha maravilla. Lamentablemente, por motivos de traballo, pois non podo nin estar aí, nin tampouco puden asistir online a todas as palestras que hubo estes días. Entón, lamento moito, mas moitísimos parabéns por organizaren este evento. Vou tentar falar devagar, porque estou un pouco nervoso, e cando estou nervoso tendo a falar rápido. Entón, vamos falar devagar. Ben, vou falar da situación da lingua galega e do seu futuro, que eu penso, nós pensamos na nosa asociación, que está na lusofonía. Ben, como non sei quanto coñecedes do galego e da Galiza, teño aquí un mapa para mostrar un pouco a situación. O galego é como chamamos a aquela lingua que é falada na Galiza, que vedes aí, que está na Península Ibérica, na zona noroeste. Xusto en riba do que é Portugal, máis pertencendo ao Estado español. E a lingua que aí se fala, existe un debate de longo sobre se esa lingua é unha lingua diferente, máis unha lingua románica, o mesmo como pode ser o catalán, o italiano, o occitano, ou se é unha unidade lingüística co portugués, aquela lingua falada en Portugal. E hai un debate que ven de hai moito tempo. Entón, comezamos con este debate. O galego e o portugués son unha lingua, son dúas linguas diferentes, son 3 linguas, 4 linguas, 5 linguas. Pois a realidade é que a diferenza é puramente política. A fronteira onde acaba unha lingua e comeza outra, o que diferencia o que é unha lingua diferente ou unha variedade dunha mesma lingua é puramente política. Neste caso, temos aquí varios exemplos. Por exemplo, hai xente que está a manifestar que no Brasil o que se fala xa é outra lingua diferente do portugués ou que o será proximamente, non? Que o brasileiro se vai separar do portugués e ser unha lingua propia. Hai xente que non, que defende o contrario. Hai xente que defende que aquelas variedades galegas faladas nas Asturias, no occidente das Asturias, aquilo que xa non é políticamente falando Galiza, non pertence a Galiza, mas ainda se fala galego, pertence á Comunidade Autónoma das Asturias, na España. Tamén hai un debate sobre se o que se fala aí é galego ou non é galego, ou é máis outra lingua. Entón, toda esta diferenza entre o que é unha lingua e o que non é puramente político. É o que decida a sociedade e a política. Entón, en base a isto, leva habendo desde há séculos un debate entre dúas posturas. Unha postura chamada isolacionismo, ou outros nomes, eu vou usar aquí o nome isolacionismo.
e outra chamada reintegracionismo. O isolacionismo o que defende é que o galego e o portugués son dúas linguas diferentes, mentres que o reintegracionismo defende que o galego e o portugués son a mesma lingua, que existe unha lingua galego-portuguesa que é falada na Galiza, en Portugal, no Brasil, nos Palop, no Timor-Leste, e que o que existen son diferentes variedades desa lingua. Ben, entón, temos dunha parte o isolacionismo. O isolacionismo é a postura que é oficial desde o ano 1981, que é cando o galego se converteu na lingua oficial da Galiza. Ate entón, por motivos históricos, lingüísticos, o galego nunca tivera esa oficialidade, senón que sempre foi o castellano a lingua oficial por pertencermos ao Estado español, baixo a ditadura de Franco, baixo diferentes reinados de diferentes reis con afán centralista, que sempre quixeron acabar coas linguas diferentes do castellano no que ven sendo o Estado español, mas desde 1971, despois da morte de Franco, cando comezou a democracia actual en que vive o Estado español, o galego é a lingua oficial. Ao oficializarse a lingua, foi preciso un estándar lingüístico. E entón foi aí cando houbo un... Cando foi maior esta guerra, entre aspas, entre estas dúas posturas. Porque até entón, mesmo que había un debate no seo da cultura galega, ese debate, a verdade é que non tiña moita relevancia social, porque ao final o galego era unha lingua moi menorizada, non usada en ningún contexto que non fose familiar. Ao chegar á oficialidade, é preciso ter un estándar, e aquí é onde as dúas posturas se enfrentaron máis, e gañou a postura isolacionista. A postura isolacionista o que defende é que desde que naceu a lingua galego-portuguesa ata o século XV existiu unha lingua galego-portuguesa. A lingua das cantigas medievais, das cantigas de amigo, de amor, de escarro e maldicer, das cantigas de Santa María, do rei Afonso X. Ben, mais esa lingua acabou por se separar do tronco lingüístico portugués, xerando unha lingua diferente, e para escrever o estándar desa lingua, o que defende esta postura e o que acabou por ser é usar a ortografía do castellano. Por que? Porque no século XIX, cando comezou un resurximento, un renaissance da lingua galega en ámbitos máis cultos, a xente galega non estaba educada en galego, senón en castellano. Entón, a única ortografía que tiñen acceso para poderen escrever e para poderen ler era a ortografía castellana. Entón, naquel momento facía sentido que a xente usase aquela ortografía que sabía, que era do castellano. Podedes ver aquí exemplos: Miñoca, con ñ, ese N con til, Carballo, escrito con B e con dous Ls, Xardín, acabado en N, seguindo as normas de acentuación do castellano. Esa ortografía que agora mesmo é usada polas institucións a nivel oficial. Esta norma está regulada pola Real Academia Galega e ten o apoio de outras entidades como pode ser o Instituto da Lingua Galega, ILGA. Mas, a pesar de que esta sexa postura oficial, nunca deixou de existir a outra postura, que é a reintegracionista. Que é aquela postura que di que o galego e o portugués a día de hoxe aínda son a mesma lingua, a pesar das diferenzas que ten fruto pois desa separación e da castellanización que houbo na Galiza ao longo dos anos e dos séculos. Entón, o reintegracionismo, que somos nós, a asociación que defendo e o movimento do que fago parte, preferimos usar unha ortografía converxente coa do portugués. En vez de nos basearmos naquela ortografía usada no século XIX por xente iletrada en galego que tivo que usar a ortografía do castellano, nos
retomamos a ortografía histórica medieval, que é continuada no portugués moderno, e temos unha ortografía converxente. E aquí podedes ver miñoca, a mesma palabra, escrita con NH, Carballo, escrito con B, con V, perdón, con V e LH, e Xardín, escrito con X e con IM, e non N. Ou seja, seguindo as convenzóns ortográficas do portugués moderno e do galego medieval. Como curiosidade, xa que este evento está tendo lugar en Bordeu, onde se fala a lingua occitana, nós, no galego portugués, no portugués moderno e no galego seguindo a ortografía reintegrada, usamos o NH e o LH grazas á ortografía occitana. Tomamos emprestados eses dous dígrafos da ortografía do occitano xa na Idade Media. Entón, obrigado á xente que fala occitano. Esta postura, se ben non é oficial nas institucións galegas, porque lembremos, as institucións galegas usan a ortografía converxente co castellano, son isolacionistas, é a postura oficial. A postura oficiosa das institucións galegas é que o galego pode ser a mesma lingua que o portugués. Mantéñense nun gris, digamos, non? Nuns tons cincentos entre o que é branco e o que é negro. Entón, mesmo que defenden que a nivel oficial o galego é unha lingua diferente, sí que promove pois institucións como pode ser o Observatorio da Lusofonía, ou promoveu a entrada primeiro da Galiza e ao final entrou España como conxunto na CPLP, na Comunidade de Países de Lingua Portuguesa, e foi aprobada por unanimidade unha lei no Parlamento galego, a Lei Paz Andrade, de vínculos coa lusofonía. Entón, mesmo que se defenda a nivel oficial que o galego é outra lingua, sempre existen esas concisóns a esta outra postura, sendo, de facto, pues, vivindo aí, nese cincento entre ser a mesma ou outra lingua. A norma, neste caso, reintegracionista, as normas ortográficas reintegracionistas están reguladas pola Asociación Galega da Lingua, GAL, esta asociación que eu represento, e ten o apoio de moitas outras entidades, como pode ser a Academia Galega da Lingua Portuguesa. Tanto a Asociación Galega da Lingua como a Academia Galega da Lingua Portuguesa, como máis institucións galegas, fan parte da CPLP, da Comunidade de Países de Lingua Portuguesa, como observadores consultivos. Sí. Entón, facemos parte da lusofonía, mesmo non facendo parte da lusofonía. Ben, entón, durante 44 anos de oficialidade da lingua galega, desde 1971, foi levada a cabo unha política primeiramente isolacionista, separando o galego do portugués. Que consecuencias tiveron estes 44 anos? Primeiro, isto fixo que se criase unha barreira coa lusofonía. Porque a ortografía, ao ser diverxente coa do portugués, a xente galega que está letrada na ortografía castellana e non na portuguesa é incapaz de recoñecer as súas propias palabras escritas doutro xeito. É moi revelador, por exemplo, que un dos autores que máis libros vende, digamos así, que é Paulo Coello. Coello é unha palabra galega, é un mamífero roedor, é unha palabra normal e usada aquí, mas ao ser escrito con LH hai moitísima xente aquí na Galiza que lle chama Paulo Coelho, en vez de Coello, simplemente por non saber ler coa ortografía correcta. Isto crea unha barreira artificial que nos separa daqueles materiais da lusofonía. E ao mesmo tempo, como non recebemos input das outras variedades da nosa lingua, aquí na Galiza é difícil ouvir a xente falando portugués ou nos medios de comunicación, é difícil de ouvir xente falando portugués, mesmo a xente que ven de Portugal aquí moitas veces acaba por falar castellano, pensando que o que se fala aquí é o castellano e non outra lingua.
debido a esta política isolacionista. Tamén ten outra consecuencia esta ortografía, que é que favorece unha maior permeabilidade do castellano no galego. O castellano é a lingua, lembremos dentro da diglosia que está a sofrer o galego, o castellano é a lingua que está a erodir o galego. Entón, o termos unha ortografía converxente co castellano, isto fai que moitas palabras, expresóns, formas gramaticais ou fonéticas do castellano entren no galego, non? Substituindo aquelas formas propias. É moi revelador, por exemplo, o feito de escrever non N ou N nesta ortografía, fai que moita xente acabe por pronunciar noné en vez de non é, non? Que é a pronuncia galega normal, con nasal velar ao final de palabra, non é, pois a xente, por influencia do castellano, está pronunciando noné. Non? Ata aí chega a influencia. E tamén, isto como consecuencia ten que exista unha falta de recursos, porque a Galiza ten a potencia que ten a hora de crear recursos en lingua galega, e todo aquilo que non somos capaces de encher con material criado en galego na Galiza, entra a nos en castellano. Isto fai que se fomente a diglosia de o galego non serve para nada, cando quero algo importante como buscar na internet ou como buscar un manual técnico de linguaxe médica, vou recorrer ao castellano e non o portugués. Isto fai que aprendamos os termos de todas as linguaxes que tamén en castellano. Entón acaba erodindo máis o galego. E acaba tendo esa influencia na nosa cabeza de o castellano a lingua A, a lingua importante, a lingua que serve, e o galego a lingua B, a lingua menos importante, a lingua que non serve. E a nivel estatístico, podemos ver aquí estatísticas de uso do galego destes anos, non? As enquisas que se fan sobre o uso do galego ou do castellano, e podemos ver que hai unha baixada enorme ata o punto de que en 2023 finalmente o castellano pasou a ser a lingua máis falada na Galiza por primeira vez na historia do noso país. Nunca tal acontecera. Despois de 44 anos de políticas lingüísticas isolacionistas, partindo dunha lingua que era prácticamente a única lingua falada por toda a populación, excepto aqueles sectores máis poderosos, máis ricos, máis falamos de cifras de hai un século 90%, agora xa é menos falada que o castellano. Neste punto estamos. Entón, que propomos nós desde o reintegracionismo para amañarmos todo isto? Propomos unha cousa, e aquí quero aclarar unha cousa importante. Do que estou falando aquí é do caso galego. O caso galego é un caso particular que non ten por que se corresponder cos casos doutras linguas minorizadas. Cada lingua minorizada ten unha sociolingüística propia, unhas características propias, e merece unhas medidas propias para se fomentar. Eu vou falar do caso galego. No caso galego, o galego é unha lingua menorizada, mas non é minoritaria, porque desta óptica, deste punto de vista, o galego, a facer parte da lusofonía, pertence a unha familia moi grande. Isto non significa que non defenda ferventemente todas as linguas minorizadas e minoritarias. Eu mesmo son falante de euskara tamén. Podedes comprobar aquí o meu nome, Jon, é un nome vasco, o nome euskara. A miña nai é vasca. E eu falo euskera e defendo moito o euskera. Mas aquilo que serve para o euskera, ou para o galés, ou para o bretón, non serve para o galego. Temos unhas características propias e entón unhas solucións propias. Que promovemos do reintegracionismo? Que é aquilo que propomos para arranxarmos todo isto? Pois propomos que usarmos a ortografía converxente co portugués e expórmonos o portugués de maneira maciza no noso país, serve, o sea, ese sería o obxectivo, non? Aprendermos ortografía
converxente e termos acceso a todos os materiais da lusofonía. Con iso teríamos unha maior... Com Desculpa. licença, vai ter que concluir. Sí, acabo xa. Sí, esta é unha máis e xa termino. Ótimo, obrigada. É simplemente dicer que con isto, con esta política, o que conseguimos é que unha maior exposición ás variedades portugués e brasileira co input que iso implica, non? Con palabras, expresións e formas gramaticais galegas que se perderon os que están a perder, por exemplo, o infinitivo persoal, é moi común ouvir o infinitivo persoal, estarmos, comezardes, faceren, é moi común no portugués, mas no galego, ao longo destas décadas foise perdendo, de maneira que hoxe en día nun texto galego é difícil encontrar un infinitivo persoal. O portugués, neste caso, reforzaría esa forma. Tamén nos axudaría a poder comunicarnos en galego nun mundo global, no mundo onde o portugués é a sexta lingua máis usada na rede, as persoas galegofalantes poden conectar con toda esa comunidade e ver que a súa lingua é útil, que serve, que a súa lingua serve para comunicar cunha comunidade enorme. E tamén todos aqueles recursos que non temos en castellano, perdón, que non temos en galego, non temos que recorrer ao castellano, senón que podemos usar outras variedades da nosa lingua, non? O portugués de Portugal, o portugués do Brasil, para poder, a través da nosa lingua, acceder a eses recursos sen ter que acudir á lingua a lingua que está provocando esa diglosía co galego. Por exemplo, agora mesmo o iPhone non está traducido o galego isolacionista, o galego coa ortografía do castellano, o galego coa ortografía da Real Academia Galega, mas sí que está en portugués de Portugal e do Brasil. Entón, unha persoa galega ten agora mesmo a opción de ter o seu iPhone en castellano ou en portugués. Cual das dúas opcións é a que crea unha maior consciencia lingüística e favorece ese orgullo pola propia lingua? Obviamente, a do portugués. E por acabar, simplemente comentar que o galego é entendido facilmente na lusofonía. Non sei se a xente que hai aquí do Brasil pode concordar niso, pode afirmar que me entendeu ben ao longo desta palestra, mas eu aquí fixen un experimento no TikTok. Falei en galego sen lexendas, preguntando a xente lusófona se era capaz de comprenderme. Aquí están as respostas. Todo o mundo pudo comprenderse en maior problema. Na lusofonía somos entendidos e somos ben recibidos. Na miña experiencia persoal, cando falei con xente de cualquier parte da lusofonía, nunca tiven ningún problema de comunicación e nunca ninguén me dixo non, tú fora daqui que non falas a miña lingua. Mais polo contrario. Especialmente a xente do Brasil ou de Angola, que son especialmente receptivos co caso galego. E xa acabei. Desculpai por tardar un poquinho demais. Mais Max quand Max eu me parle pas português ni galego ni espanhol, castellano, que parle occitano, mais que bien qu'on fasse la présentation de PowerPoint, c'est grand Max. Ela que ele entendeu tudo em galego, mesmo que com a apresentação, né, o PPT, mesmo que ela não fala português nem espanhol, né? Tá, obrigada. On a quelques minutes pour les questions. Alors, moi, c'est pas vraiment... Il faut dire que je connais pas du tout je connaissais pas du tout la situation de Gallego et ce qui concernait la question de la graphie. Non, on n'utilise pas avec les personnes qui utilisent le graphie. C'est plutôt basé sur le code phonétique français, sur ce graphie. Les gens n'étaient pas alphabétisés en occitan. Ils écrivent l'occitan. Sure.
j'ai fait, j'étais participatrice de ces doctorats. C'est que, regarde, c'est pas celle qui reprend. Je peux prendre justement c'est basé sur le doctorat fédéral qui s'appelle. C'est ça. Você entende francês ou pas? Non, mais Ok. Então, a Mari falou que ela conhece mais o contexto ocidental, né, que é o contexto galego, e ela falou que ela ficou bem interessada sobre o que você comenta sobre a grafia, porque no contexto ocidental, a grafia que foi usada, ela tem como origem, ela que está usada, né, tem como origem a grafia medieval também, do galego. E ela comentou de um autor, Frederic Bastiat, que ganhou o prêmio Nobel, e ele escreveu uma grafia. Uma grafia baseada na pronúncia do francês mesmo. E ele ganhou esse prêmio, só que os occitanos, eles não usam essa grafia, eles usam a grafia que eu acabei de falar, né, tipo, medieval, né? C'est pas dans tout le domaine. On peut partir, mais c'est beaucoup de corruption et ça. C'est une des graphes comme ça, plutôt basée sur le français. Ce projet, c'est la graphie, c'est une graphie qui a été réinventée au XXe siècle. Médiéval, texte. En fait, c'est basé sur les textes médiévaux. Inventé une orthographe occitane sur cet hasard. Qui rejette ces graphies-là parce qu'ils ne se reconnaissent pas dedans. Ele pronunciou essa questão. Então, tem outras comunidades, os provinciais e pessoas que rejeitam essa grafia baseada na noção de medieval e é adaptado para ter nouvelle orthographe que rejeitam a grafia histórica medieval. Foi adaptada. Deu para entender? Sí. Sí, o caso do occitano eu coñezo pouco, sei simplemente por riba unhas pinceladas do que é, mas sí que me parece bastante semellante o noso caso. Non tamén ese conflito entre usar unha ortografía baseada na lingua de prestixio, no voso caso o francés, no noso o castellano, ou aquela que históricamente é a correcta, non? Desde a perspectiva histórica, non? Usada na lingua medieval. É un debate que existe no occitano, existe no galego, existiu en moitas outras linguas. A diferenza aquí non está en que no caso galego o de rexeitar de maneira oficial esa ortografía converxente, esa ortografía histórica galega, ten moito que ver co rexeitamento do portugués, porque vai ligado. Noutras circunstancias sociolingüísticas, o debate na Galiza entre escoller unha grafía ou outra, pois se daría noutros termos, e ao final a ortografía non deixa de ser unha convención que pode ser dun xeito, como pode ser doutro, e as ortografías, mesmo os alfabetos usados polas linguas, poden mudar ao longo da historia. Mas no caso galego, a diferenza está en que se gañou esta postura diferenciadora foi porque había algo do que se diferenciar, que é o portugués. É un pouco máis semellante ao caso valenciano, por exemplo, que no caso do valenciano a ortografía usada é a mesma que o do catalán, non é considerada a mesma lingua, mas houbo e hai aínda un movimento que pretende separar o valenciano do catalán usando unha outra ortografía. Entón, neste caso, o que houbo na Galiza foi esa secesión lingüística, non? Que foi o que fixo que o debate entre usar unha ortografía medieval ou unha ortografía tomada da lingua de prestixio quedase nun segundo lugar, porque o que importaba era ou somos ou non portugués. Entón, esas dúas posturas de ou vamos por un lado ou vamos por outro. C'est un commentaire, mais je sais pas si. Je vais essayer en espagnol.
Muchas gracias, por la presentación. No sé si he entendido todo porque lo hablo solo español, pero este caso del gallego también, el de la cita, me hace pensar, pienso que es interesante contrastarlo con otras lenguas como el que me interesa, es el Poitevin-Saint-Hilaire, que es una lengua olímpica que y tenemos en el proyecto de trabajo un problema porque habíamos anotado sintácticamente corpus de Poitevin-Saint-Hilaire y para depositarlo en la plataforma tenemos que llamarlo como un dialecto de francés. Entonces hay esta también cuestión de, para mí me hace pensar en esta distinción entre isolacionismo y integración en nuestra lengua más. Pues, todo eso, creo que hay también una cuestión de visibilidad no sé qué lengua está ahora. Sí, me está quedando, pero creo que sí, francés. Toda esta historia lingüística y el contexto especial, porque, por ejemplo, el Poitevin-Saint-Hilaire y otra lengua suílica tienen dificultades para existir como diferentes del francés, mientras las lenguas occitanas tienen menores dificultades para existir como eso. No sé si muy intensidad, pero eso era mi comentario. Sí, non coñezo persoalmente ese caso. Coñezo outros casos tamén que poden ser análogos, como pode ser o do Scots co inglés, que tamén o derivaren os dous do inglés antigo. Existe ese debate se é máis unha variedade do inglés ou se é unha lingua diferente, ou consenso parece estar en unha lingua diferente. E ao final, sí que existe ao longo do mundo, pois, esa dificultade, ese debate de onde comeza unha lingua, onde acaba outra, que é unha variedade dunha lingua maior, que é unha lingua diferente, e cada caso é moi específico e cada caso é moi particular. Entón, non existe un único criterio que nos poda valer para todas as linguas do mundo. Eu, cando falo do caso galego, refírome aquilo que coñezo e aquilo que penso que é mellor para que as falas galegas actuais, isto que estou a falar agora, para que se manteña no tempo. Se fose posible manter estas falas galegas usando a ortografía do castellano ou usando a ortografía do ruso, a min tanto metería. O que quero é manter esta lingua. Ese debate é secundario. Mas eu creo firmemente que o galego vai desaparecer se non está ferido de morte e vai desaparecer se non tomamos medidas que xiren por completo o panorama sociolingüístico actual, que é ir ao reiteracionismo. Noutros casos, noutras circunstancias, doutras linguas, é completamente diferente. O caso do Astur leonés, por exemplo, aquí a nosa lingua veciña, que falaban as Asturias e León, eles teñen que diferenciarse do castellano, porque durante moitos séculos foron considerados un dialecto do castellano, cando non é unha lingua diferente. Entón, eles sí que necesitan esa reivindicación, non? Esa visibilidade. Nós non perdemos visibilidade, senón que gañamos espazo se nos xuntamos na lusofonía. Esa é un pouco a perspectiva, non sei se me expliquei ben.